A cuberta das gradas do campo de fútbol da Alta na Pobra atópase desde hai tempo nun estado lamentable e mesmo perigoso nos días nos que hai temporal. Unha situación cuxa solución, tal e como anunciou o alcalde durante unha visita esta mañá ao campo, está encamiñada. Un estudo de arquitectura está traballando xa sobre o terreo para analizar as distintas posibilidades de reparación ou reforma, pero o gran problema é o financiamento. Fai tempo que estamos valorando as posibilidades de actuación que temos e son complicadas. Para empezar, non temos dotación na brigada en canto a ferramentas, a maquinarias para actuar na cuberta. Sería xa recomendable, por exemplo, retirar aqueles que teñen máis risco de desprendimento, ainda que en principio, se non hai temporal, non existe un risco elevado hoxe en día, pero non podemos facelo ca nosa brigada e, polo tanto, precisamos contratar empresa, precisamos orzamento. Unha posibilidade sería a reparación das vigas que soportan a estrutura en pésimo estado e outra facer directamente unha cuberta nova, se é que a rehabilitación é tan custosa que pagase a pena unha nova obra. Un é un problema estrutural que é de un déficit de mantenimento da estrutura e temos un problema dun risco de caída das planchas que conforman actualmente a cubrición. Entonces, o que non podemos é cambiar as planchas sin facer o acondicionamento da estrutura. A estrutura ten problemas de corrosión importantes, entonces o que non ten sentido é poñer unha cubrición nova sobre unha estrutura que está dañada. Entonces, o primeiro que hai que decidir é a actuación que se vai a facer ca estrutura, se rehabilitala ou non. O alcalde asegurou que de todos os xeitos, a día de hoxe non é viable facer ningunha das dúas actuacións ata que se teñan novos presupostos aprobados ou se conte coa axuda de outras institucións. Afirmou tamén que xa mantivo contactos neste sentido coa Deputación da Coruña. No caso do campo de fútbol de Cadreche, hoxe presentáronse as novas gradas, unha inversión de 42.000 euros con fondos propios que foi necesaria para esta actuación. Tamén se destinarán uns 54.000 euros do Plan Único Provincial a este espazo deportivo, previstos para acondicionar o aparcadoiro e o peche perimetral do campo.